Seguro que a viches centos de veces, pero se cadra non reparaches moito nela. Naceu nunha Galicia de condes e liñaxes poderosas, pero con só 12 anos tivo que deixar a súa terra natal e entrar no corazón do Imperio Español, a Corte de Madrid. A rapaza que ves ofrecéndolle un búcaro d'auga á infanta Margarita Teresa de Austria en Las Meninas é para nós algo máis que unha secundaria. Era galega, chamábase María Agustina Sarmiento de Sotomayor e nacera en Ponteareas en 1637. Tiña 14 anos cando Velázquez a pintou. Era menina da corte, un privilexio que lle aseguraba o seu futuro. Ou iso parecía. Criouse entre palacios, títulos nobiliarios e favores reais. Casou en primeiras nupcias co conde de Aguilar de Inestrillas e co reis Felipe IV e Mariana de Austria como padriños, pero a historia non sempre cumpre o que promete. María Agustina enviuvou 2 veces, non tivo descendencia, perdeu rendas, grazas, seguridades, para volver á corte 2 veces máis, unha delas como dama da raíña Mariana. Vendeu un título nobiliario, un marquesado, para poder sobrevivir, e ao final da súa vida xa en Madrid vivía de alugueiro. Cando morreu en 1709, o seu enterro pagouse empeñando a única xoia que lle quedaba, unha tapizaría. No testamento deixou algo revelador. As súas herdeiras non foron grandes señores nin parentes poderosos. Foron 2 criadas, a súa familia real. A próxima vez que te pares diante dela, fíxate nesa galega que en o mundo lembra eterna e fermosa e que acabou a vida na precariedade. Para a historia queda inmortalizada nunha das obras máis admiradas e estudadas de todos os tempos.